A alcaldesa María Sampedro anunciou a adxudicación do proxecto de restauración e posta en valor do lavadoiro de Penisqueira na parroquia de Aguiño. A actuación cun orzamento de máis de 48.000 euros enmárcase no plan de sostenibilidade turística en destino e ten como a principal finalidade poñer en valor un espazo privilexiado cun alto valor turístico e patrimonial, que se atopa hoxe en día moi deteriorado. A obra contempla tamén a execución dunha zona de mirador mediante a instalación dun pequeno banco de pedra, habilitándose tamén un sendeiro cara ao lavadoiro. A restauración do lavadoiro de Penisqueira en Aguiño, unha parte do patrimonio patrimonio cultural, non, do noso concello, que está situado nun enclave único, máxico, como é esas vistas privilexiadas que temos á Ría de Arousa, ao Atlántico, e que vai a contar cun orzamento de 48.000 euros. Aquí teremos unha posta en valor do que é toda a contorna, renovaremos todo o que é o propio lavadoiro, o que é tamén as canalizacións da auga, e faremos un pequeno miradoiro cunha bancada de pedra ali ao carón do lavadoiro para que tamén a xente poida disfrutar, como digo, dese enclave tan maravilloso que nos aporta Pinisqueira en Aguiño.